A historia interminable parece que por fin chega ao seu fin. O goberno do Grove levará a pleno a aprobación provisional do seu pexón. Será nunha sesión extraordinaria convocada para o xoves 8 de xullo. Isto significa rematar todo o procedemento do trámite municipal do pexón e, polo tanto, despois da súa aprobación, trasladar o documento á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. O alcalde indica que Grove conta con toda a documentación e todos os informes favorables para someter o documento ao pleno, o último paso antes do visto bo definitivo. Vamos xa á última etapa da xestión e do trámite municipal no pexón para conseguir, para acadar o que todos e o obxectivo que todos estamos buscando, que é a aprobación definitiva do pexón no Grove. Cacabelos cualifica de fito histórico este momento porque é a primeira vez que o pexón chega a aprobación provisional. O rexedor fala dun plan de urbanismo coñecido xa por todos os veciños e di que o que busca son garantías. Por fin, despois de todos estes anos, o Grove vai poder contar con un documento que nos dé estabilidade xurídica, que nos dé orden urbanístico e que principalmente nos ofreza transparencia a todos os veciños e veciñas e a todos os promotores de cara ao urbanismo. No pleno tamén se estimarán ou desestimarán as case 4.000 alegacións presentadas polos veciños. O 90% delas foron aceptadas e recollidas nos diferentes planos. Unha vez aprobado, o pexón será remitido á Xunta para a súa aprobación definitiva dentro duns meses.